Tras 21 días de traballo ininterrompido, o sábado deuse por extinguido o lume na antiga fábrica da Pontesa. Por fin se puido dar por concluído o dispositivo de emerxencia e dar instrucións á empresa para que mantivese unha liña de auga por prevención e tamén que procedesen a manter a vixianza sobre as montañas de grao que siguen estando na nave da Pontesa como é lóxico. Durante o dispositivo movéronse unhas 10.000 toneladas de gran afectado polo lume, pero que foron precisos 1 milleiro de camións. Tamén se empregaron 3,5 millóns de litros de auga para a extinción. 3,5 millóns de litros de auga, que supón 1/3 do que gasta todo o Concello de Pontevedra nun día. 3,5 millóns de litros de auga que serían un auténtico problema si este incendio se produce en agosto ou en setembro, cando tiñamos un problema evidente, e aquí temos a Carme da Silva, de seca. Agora o Concello de Pontevedra centra a súa atención na nave de la Cros, na parroquia de Alba. Aseguran dende o goberno local que a seguridade das persoas é a súa prioridade. Non sei se alguén tiña dúbidas de que o Concello de Pontevedra, despois da desgracia que pasou na Pontesa, non ia ser firme ou lle ia temblar o puño a respecto das medidas que se adoptaron e da resolución que adoptou este Concello a respecto da nave da Cros. Non é unha prioridade para nós o beneficio empresarial. Para nós, insisto, a prioridade é a seguridade das persoas. O Concello decretou a paralización da actividade. Non poderá acumularse máis gran queixa cadas 96.000 toneladas, si se permite que se realicen traballos de mantemento para garantir a seguridade. Nada, ningún gramo máis de gran. Non pode porque non se garanten as medidas de seguridade. Punto. Non pode entrar un gramo máis. Agora ben, e esta é a parte da aclaración en canto ao recurso, lóxicamente o material que está aí haino que manter coa seguridade necesaria para as persoas para que non aumente ese risco. Segundo Vilaverde, agora depende da APLU e da Consellería de Industria determinar as medidas a tomar para repoñer a legalidade.